Máis de 600 nenos e nenas de infantil e primaria desfrutarán este mes de maio de actuacións teatrais no Teatro Elma da Pobra. Tamén hai actividades para os maiores incardinadas no Maio Cultural. A concelleira de Cultura Genoveva Hermo e a técnico de Cultura Fita San Isidro foron as encargadas de presentar a programación elaborada para desfrutar e aprender durante este mes de maio, adicado ás letras galegas. As compañías Talía Teatro, Odaico e Fantoches Bach, Sarope Dulú e Dinamo Teatro farán as delicias dos máis noviños. O día 8 terá lugar Mar Adiante de Odaico e Fantoches Bach. Está destinada a escolares de terceiro, cuarto, quinto e sexto de primaria, en 2 pases. A acción sitúase nun barco no que viaxa a mestra María Vitoria Moreno, a homenaxeada deste ano das letras galegas, incidindo un pouco na súa figura, non? Primaria na Pobra está en 2 colexios diferentes e será para os 2 colexios. O día 14, María e os ollos alabarados de Sarope Dulú para nenos de educación infantil, tanto das unitarias como dos colexios, 3, 4 e 5 anos, e tamén primeiro e segundo de educación primaria, 6 e 7 anos, do colexio Pilar Maestu Serra. E será tamén en 2 pases. Este espectáculo realízase a partir dunha obra de María Vitoria Moreno. O día 24, Pan con chocolate, de Saleta Fernández e dirixido por Fran Rey. Será para nenos de primeiro e segundo curso de primaria, esta vez do Colexio Salustiano Rieiras. Esta programación é ofrecida polo Concello da Pobra en colaboración con Agadiz a través do programa Cultura no Camiño. A máis disto, os días 11, 16 e 25 de maio ás 8:30 hai sesións para todos os públicos no Teatro Elma. A programación complétase con actuacións musicais e concertos organizados por distintas asociacións. Ao longo do mes haberá tamén outras actividades no Teatro Elma, esta vez programadas por asociacións. O día 6 ás 7:30, concerto de banda de música polo Día da Nai. O día 17 ás 8 da tarde, Festival do Grupo Xiada, Os Mallos. O día 19 ás 20 horas, Coral Abrente da Asociación de Amas de Casa. E o día 20 ás 8 tamén, Festival de Asociación de Amas de Casa. O fin de semana, despois do Día das Letras Galegas, vai a empezar unha feira nos Sardíns Valle Inclán, e o primeiro fin de semana se adicará á parte máis cultural, non? Haberá unha serie de postos con casetas, digamos. O fin de semana posterior ás letras galegas realizarase unha feira nos Sardíns Valle Inclán. Disporánse varias casetas e ofreceránse actividades paralelas e tamén pasarrúas.